hoxe somos un pouco máis aquí e contamos co apoio e con solidaridade de moitos grupos amigos que se ocupan da defensa da lingua galega. Os gromos, Ervas de Prata, Mouchos e Corullas, e moitos que non puideron vir dos nosos compañeiros porque hoxe é día de traballo aquí e son as 12 da mañá. Estamos tamén tendo a solidariedade dos lectores galegos do Tortoni e de moita outra xente. Estamos facendo o mesmo que se fixo en Galicia hai 5 horas nun centro de vilas e cidades galegas que se reuniron nesta especie de maratón mundial e que se vai a facer tamén en outras cidades do mundo onde hai poboación de orixe galega. Pero estamos a facer aquí en Bos Aires, que é a máis galega de todas as cidades galegas, a que estivo sempre e a que está agora na defensa da nosa cultura. Estamos aquí no Busto de Castelao, ademais de ler o manifesto de Queremos Galego, contamos tamén coa lectura dunha poesía de Lois Pereiro e dos textos do propio Castelao. Estamos aquí para dicirle á Xunta de Galicia, ás autoridades, que paren xa, parade xa o ataque á lingua galega, porque non só é a nosa, tamén é a deles. E se non se dan de conta, ainda que non o queiran recoñecer, están atacando a súa propia lingua. Estamos aquí para dicirles en lingua galega, pero tamén con acento argentino, que nós, primeiro, non somos desagradecidos, agradecemos o que temos e o que tivemos. Temos unha débeda de gratitude cos nosos primeiros mestres, con César Caramés Blanco e con Lorena Suárez Pasos. Temos unha débeda tamén cos mestres que temos agora, Carlos Rodríguez Bandeiro, que é o noso, e Jean Jesús López Muiño, que é o da nosa compañeira. Ainda que dende a Xunta non se faga nada, máis ben se faga menos, a nos aquí nos poñan a crise por diante e nos digan que non poden mandar profesores, que non poden facer os cursos, que non poden difundir, e non se faga ni siquiera publicidade do pouco que hai. Aquí en Bos Aires, eu creo que non o saben, temos 60 persoas facendo Selga 1, estudando galego, e somos máis de 40 facendo Selga 3. Iso aquí, hoxe e agora. Esa é o que o noso mestre chama tolemia colectiva, e témola aquí, nunha cidade a 10.000 km da terra. Parade xa, tendes que darvos conta de que o que xa fixeches xa está feito. Parade o ataque contra o galego. Nós aquí hai tres cousas que non somos. Non somos desagradecidos, non somos indiferentes. Se non fan publicidade eles, facémola nós. Se non fan actos eles, facémolos nós. E outra cousa que non somos parvos. Entón, como non somos parvos, temos que pedirles un pouco máis de sentidiño común. E que se mandamos un mail que o respondan, se mandamos unha carta de reclamo que a respondan. Xa nin lles pedimos que a respondan en galego, pero polo menos que a respondan. Iso é o que estamos a pasar en Bos Aires agora, e iso tamén tede lo que saber. E ben, a que vou parar son eu. Imos escoitar o manifesto de Queremos Galego. Ese manifesto podemos asinar todas e cada unha das palabras na voz da nosa compañeira Manuela Barca. As galegas e os galegos festexamos no Día das Letras o feito de termos un idioma propio, milenario e fértil. Celebramos a lingua que nos une, a fala que herdamos e queremos deixar en herdo, a escrita que nos pensa, nos canta e nos soña. Mais neste Día das Letras do ano 2011 non só podemos festexar e celebrar, tamén nos vemos na necesidade de chamar a atención sobre os ataques que ha de recibir nestes momentos o noso idioma. Estas injustas agresións poñen en perigo o futuro da nosa lingua e da nosa cultura, ademais de debilitar gravemente a convivencia e a cohesión social do país. Temos que erguer a nosa voz para denunciar que a indefensión dos nosos dereitos lingüísticos é maior desde o momento en que a persoa que debería ser a primeira valedora do noso idioma, o presidente da Xunta, é seu inimigo número 1. Desde que Alberto Núñez Feixóo tomou posesión como presidente do goberno galego,
hai xa 2 anos, a Xunta aínda non adoptou ni un mísero adianto para a nosa lingua en ningún ámbito. Pelo contrario, desde 2009 estamos a ver como se tenta facer por la vía dos feitos que o galego deixe de ser na realidade lingua oficial. É difícil facer unha listaxe completa de todo o destruído, mas recordemos cando menos algunhas cousas. A pesar do rexeitamento de sindicatos, Asociación de Pais e outros, a Xunta aprobou un decretazo contra o galego que supón o modelo educativo máis regresivo de todo o Estado español. O galego é o único idioma do Estado que ten prohibido o seu uso en determinadas materias de ensino. Neste momento, só 10% da educación infantil das cidades é en galego, a pesar de que o solicitaron o 40% das familias. Esta realidade amosa o verdadeiro sentido da máis chamada Lei de Convivencia, que persegue reducir aínda máis a presencia do galego na escola. Na Administración de Xustiza, a Xunta distribuiu un programa informático que desde maio do ano pasado impide usar o galego. O presidente da Xunta ameaza con derrogar a Lei de Normalización Lingüística aprobada por unanimidade no Parlamento hai casi 30 anos. Quere que os nosos nomes de lugar deixen de ter como forma oficial a propia, a galega. A vida cultural galega nas súas diferentes expresións está a ser minusvalorada e desprotexida pola Xunta, ao mesmo tempo que despreciada e infrarrepresentada por la Radio Televisión Española. A pesar de que o Estatuto de Autonomía sinala a obriga dos poderes públicos galegos de potenciar o uso do noso idioma, tamén no ámbito informativo, moitos dos medios que utilizaban con normalidade a nosa lingua viron a obriga de fechar. A Xunta deu de baixa a suscripción e negocia por publicidade nos xornais electrónicos os impresos que usaban o noso idioma e que daban unha visión da realidade diferente a oficial. Debemos denunciar con claridade que esta política pone en perigo a liberdade de expresión. O poeta Luis Pereiro, a quen lle dedicamos este ano o Día das Letras, di nun dos seus poemas: a amizade protexe e o amor cura. O odio contagia e fire. A indiferencia mata. Apliquemos estos versos a nosa lingua. Fronte ao odio e fronte á indiferencia, o noso amor.